Si escuchas esto, prepara tu mente para encontrarnos en la línea del frente. Salta una valla, dobla una esquina, en cualquier adoquín está la primera línea. Bueno, pois estamos aquí en Ponteareas, na quinta edición do Festival das Brétemas. Vades a ver todo o que pasou neste fin de semana. Disfrutadeo! Y ese merengue de la línea del frente, que se note que están presente. Pois estamos nas Brétemas con estas mozas que iniciaron un novo proxecto dun fanzine que se chama As Netas do Estraperlo. De onde ven este nome? Pois este nome ven de que nos juntamos unhas cantas e non sabíamos que nos unía e que nos separaba porque non nos coñecíamos moito, e facendo unha chuvia de ideas chegamos á conclusión que o estraperlo estaba en todas as nosas vidas e familias, entón por iso As Netas. Neste fanzine a xente que vai a topar, sobre que falades, que contades? Bueno, pois hai un pouco de todo. Como decía Xiana, a idea que nos une en común é iso, que todas temos algunha vinculación co condado ou no caso de Xiana coa o Val da Louriña, sí. Pero bueno, vinculada co condado tamén, e hai un pouco de todo. Cada quen queríamos que fose un espacio no que cada quen falara un pouco do que quixera, non? Hai fotografía, hai collage, hai recetas de cociña, hai anuncios de que se buscan compañeras de piso, hai textos que falan de experiencias propias, hai fotografía recollendo esa memoria histórica desta zona, hai un pouco de todo. Entonces, porque isto comezache de lo vos, pero por exemplo, se alguén desta zona quixera colaborar tamén podería ou... Sí, estamos abertas a toda a colaboración. Hai un enderezo de correo electrónico para que a xente nos poida enviar material, por en contacto con nós. Bueno, como vedes, son todos moi bonitos aquí, de diferentes cores. Presentáchedelo en xullo, que tal vai respostando a xente? Pois ben, a min dixeronme que era un super bo libro para ler mentras cagabas, e pareceme unha moi boa crítica. De ventas tamén vai ben? Vai ben, podería ir mellor, non? Obviamente, pero bueno, de feito fixemos unha tirada e acabouse na presentación, entón, bueno, pois o mellor éramos moi pesimistas e nada, bueno, aquí fixemos outra remesa do número 1. No, pois entonces... Perdón. Bueno, pois espabilades, se non igual non chegades. Que grandes. Bueno, pois estamos aquí con Carme Cotelo, que ven dende a Coruña. Veu facer un obradoiro, a sexualidade nos encontros coas outras, chamase, non? Corpo e sexualidade no encontro coas outras. En que consiste este obradoiro que deche? Bueno, eu tiña pensado facer unha cousa que tiña que ver así co cabaré, co coñecemento do corpo e o encontro con tal, pero ao final tiven que facer por cuestión logística un taller ou un acercamento ao teatro, vale? E as emocións do teatro e o contacto co compañeiro e etc. Entón, bueno, pois foi cambiando por circunstancias tal, pero bueno, ese pois ten que ver con que o corpo é o fundamental dunha persoa, é dicir, sempre se nos separou o corpo e o, digamos, alma, que realmente é a parte intelectual, a parte mental, a parte tal, e todo conforma un. Pero realmente a maior parte das nosas vivencias entran polo corpo. Vale, entón, iso é a parte que a mí me interesa fundamentalmente no teatro. O corpo como un instrumento para emocionarse e para transmitir emocións. E o encontro co corpo dos outros, porque é esa parte de nós que é máis auténtica. Eu sempre lle digo aos meus anos, cando non saibades que facer, andade, movédevos, porque aparecerá. Algo xa irá de dentro, non? Sí. E que tal biche a xente que participou no obradoiro? Home, que vou dicir? Maravillosa. Porque ti adicaste a isto ou actúas en teatro, ou obradoiros ou que é o que faz normalmente? Bueno, son actriz, son profesora de teatro, clown, bufona. Bueno, empecé sendo unha actriz máis dramática e agora pois son unha actriz moito máis clownesca.
Claro, máis alegre, máis divertido. No, unha maneira de facer teatro é facer clown, pero Sí, bueno, o teatro tamén, o clown tamén está moi unido ao circo, etc. E tes algunha actuación así que saibas que vas facer ou algo, por si a xente quere coñecerte en directo? Pois non, agora que estou moi metida nun laboratorio de investigación, é dicir, con xente que empezou case de cero, pero que pouco a pouco vai entrando nunha dinámica. Levo 15 meses con eles e agora mostraremos o traballo o día 3 de novembro no Ágora, que baixo a inspiración de pinturas de Edward Hopper, pois fixemos 9 pezas que foron de fabricación colectiva e, bueno, íbamos mostrar. Entón eu estiven agora moi imbuída en isto e, bueno, pois sigo facendo os meus personaxes. Eu teño varios persoaxes que son xa moi emblemáticos, a señorita Pilarín, a señora Mari Carmen, tal, que son persoaxes, pois eso, a señorita Pilarín pois é unha señora que sería, por exemplo, do PP ou aínda máis aló, e que fai crítica social, política, etc., pero desde a perspectiva contraria, é dicir, non a critica, non como se fai a esquerda, senón que ela a defende, non? Entón defende de unha maneira tan ridícula que precisamente a crítica está aí. E xa para rematar e non roubarche máis tempo, que opinas deste festival, desta programación tan curiosa, non? Que non é diferente ao resto dos festivais, os que estamos acostumados nós, polo menos. Pois sí, a min chamou má atención que non podo comer pontareas, non? Moita muller guerrilleira. Sí, xa ves, o sea que estou bastante sorprendida. Xa me contara algo unha compañeira vosa que tiven como alumna en A Coruña. E, bueno, estou sorprendida e pareceme fantástico e maravilloso e o gallá, pois existan máis festivais destas características por todo o noso estado. Bueno, pois moitas gracias por atendernos, esperamos que pases boa noite. Igualmente, graciñas a todos e graciñas polo festival. Caer. Así, de mans dadas, mamá, por mí, o mundo e o equilibrio xa poden caer. É posible atravesar o mundo. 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 Bueno, estamos aquí con Silvia Penas, un dos membros do grupo Cinta Adhesiva. Como xurdiu este proxecto? Pois xurdiu que eu dedicábame un pouco a facer recitais, dedicábame cando me convidaban e tal, e nunha das veces que me convidaron apeteceume pois levar música e comenteillo a Jesús. Ese día acompañoume, pero así dunha maneira un pouco improvisada, e a partir de aí, como funcionou moi ben, pois continuamos. Improvisado, saliu ben, xa ensayado. Xa, claro, entón despois empezamos a ensayar, agora ensayamos moito, e nada, é así. Pero agora a banda creceu, miro por aquí máis xente. Sí, está Pablo Muñiz, que toca o teclado, Area Irina, que fai montaxe en directo, dicir, ela ten as pregravadas as imaxes e despois vai montando segundo un pouco como ve o concerto, vai... Pois, ten que ser difícil, a verdad, sí, facelo en directo. Tedes 2 discos na rúa que se pode escoitar na web, aparte, creo. Sí, no Bandcamp, sí. Estades facendo algo novo? Sí, estamos preparando un terceiro, tamén así pequeniño, de 5 temas. Bueno, a ver se para o mes que ven ou así o rematamos xa. Entón xa está aí quentiño sí, preparado para sair. Sí, estamos con iso. Este último ano fochedes finalistas, non me acordo en que categoría. En electrónica, porque como as bases musicais son electrónicas e tal, pues, é que non temos, para non ser moi difícil onde poñernos. Entón, bueno, Jesús obviou o tema de que se xa recitado ou non e dixo realmente o que aquí máis hai é electrónica, claro. Entón, pois, fomos finalistas aí, sí. Sorprendeu vos o ser finalistas igual neste tipo de proxecto? Bueno, relativamente, eu que sei. Sí, por un lado sí, por outro non, porque aí pode ser como en todos os certames ou concursos ou tal, que alguén dá o seu criterio
é tan subxectivo que realmente non... Porque ti xa foche finalista en temas de poesía noutro... Si, eu teño gañado así un premio de poesía e tal, pero é diferente. Neste caso, claro, como ademais votan os propios da Asociación de Música, é unha cousa esa. Claro, non hai un... Non sei, pode ser calquera, é que non... Porque agora que me lembro tamén levache un premio en Canadá. Levamos, non foi un premio, foi seleccionado un vídeo poema, vaya, coa música, co tal, nun festival en Canadá, nun festival de videopoemas. Entón a música e poesía daqui no outro lado do mundo acéptase ben, quero dicir, a xente resposta. Sí. A ver, aquí tamén responden, sobre todo no directo. É o que che iba a preguntar claro, agora. No directo a xente responde bastante guai, porque é unha cousa que pretendemos, non? Que sexa intenso, entón metes a xente no rollo, a xente se mete, acaba tal. É máis difícil, por exemplo, para o sector da poesía. O sector da poesía case nunca nos chaman ou case nunca de festivais de poesía. Parece algo no, raro. Porque debe ser que igual pues teñen máis ese hábito do recital tradicional ou non sei, pero vamos, creo que só fomos a unha vez. Pois nada, xa non che roubo máis tempos. Tedes algún concertillo aí previsto para presentar Mañá actuamos na Asociación Xerme Cabreira, preto de Salceda. E despois temos para a semana en Vigo, para a seguinte semana imos a Dublín tamén a presentar o proxecto. Si que salides fora. Sí, a León, a un festival de poesía, que é certo, aí sí que nos chamaron do festival de poesía a León. Logo a Portugal, bueno, temos moitos, a verdade é que estamos moi contentos. Pois alégrome de que vai adiante, aparte misturando música a verdade que arte, sí, non nos esperábamos, pero bueno, está indo, sí. Pois moitas gracias por atender. Gracias a vos. De muros fortificados, tantos que a vista non dá máis, cando un silencio mortal, ecos que habían de mentir.
Loito. Loito por aquelo que quero. Loito pola xustiza. Loito pola lingua. Loito pola cultura e a xente. Por que querer algo custa tanto? Por que pensar nalgo faite ser un diferente? Todo polo que loito, todo aquilo levoume a outra loita. A loita contra os barrotes, contra a gaiola na que estou. Os ollos xa non botan vaguas. De que vale chorar? Un berro intimida, 2 asustan máis. Camiñando, nin con bastón, nin en pé descalzo. Foi un avión de custe barato que me deixou no medio do charco. O primeiro que merquei, un chubasqueiro e unhas botas, pois non é cidade de mar, pero de agua non hai pouca. Das boas intencións da xente, pois abríronme as portas, ben seguro que para sempre. E agora das Brétemas, estamos aquí con unha xentiña de San Xerome da Guarda. En que consiste este centro? É un centro de discapacidade intelectual, física e psíquica. O centro oferta diversos servizos, entre eles o taller musical. Nós somos o produto dese taller, non? Hai máis grupos de música, tamén está Xerro, que é Xerro Percusión, que esos son uns artistas. Sí, Xerro, sí que sei que de velos varias veces, xa en San Pedro, en Santiago, no Miño Reggae aquí. Exacto, levan máis experiencia, levan máis anos e tal. E nós somos un grupiño que naceu fai un aniño e medio, máis ou menos. Aquí estamos todos motivados, fomentando a inclusión e a visibilización, sí ou non? Sí ou non? Porque podemos tocar, sí ou non? Sí. Que significa para vos tocar aquí e ver que a xente vos anima e vos sigue e que responde ben? Pasámoslo ben, moi ben. Sí. Aprendemos muchas cosas novas de música. E vos disfrutades, inda que non haya xente, vos disfrutades coa música, non? Sí, moito. Pero se hai xente mellor, verdade? Sí. Que nos vexa, a que sí? Porque despois, sin a música, en que vos apoiaríades para...? Tengo un sueño, tocar aquí con Xerro un día, Los autistas son guerreros, mi canción. ¿Fixéchela a ti? No, es una letra que molaría cantarla para el próximo año aquí, en el festival. Pero eso comentado a organización, hai que meter fichas para que volvan a chamar. Hombre, claro. Nosotros haciendo publicidad.
Hai algún colectivo que se enfoque a este tipo de xente, a axudala e que se lle recoñeza que realmente valen igual co resto? Algún colectivo en... Aparte de vos, non? Pois socialmente, digamos. Bueno, hai moitas asociacións que sí que promoven, non? E nos convidan de feito a tocar porque saben, o sea, lles consta que eles poden tocar igual que o resto, tío, porque saben tocar, en plan... Mellor que a min Te podo decir que Sally particularmente ten unhas habilidades musicais, pero moi por encima da media, tío. É unha artista e toca o teclado e ten unha memoria auditiva que é moi por encima da media. Me cago en la mar, que salga ben a cámara. E, bueno, como ela, 1000 persoas máis, non? Que ten unha facilidade na música acojonante, tío, de verdade, é espectacular. E aí estamos, en plan, diversidade funcional, non? Algúns temos algunha dificultade noutras áreas. Valemos para unhas cousas, exacto, e outros non, efectivamente. É iso queremos defender, non? En plan, que valemos para unhas cousas, para outras non tanto, e así todo o mundo, tío. Pois nada, veiredes por aí unhas imaxes para que comprobedes que realmente esta xente vale moito e que os teñades máis en conta. Aí, Folkserove! É un criado do monte perro enxeitado, pape, bacas, toda viña vendo, que nin aquí deste xeito a ninguén mal habituado. Os son home, e teño unha monarquía, e paso o día no amar e nos pediños da topía. Hai nos peitos da monarquía, son nos peitos da monarquía. Hai nos peitos da monarquía, mamãe, ai, a ver que quero, porque a monarquía hasta de boa comida, coa de boa vida, da luxe de estar. Ela adivinha, ahora que chega en casa, panse os peitinhos pra montar. Ai, os peitos da monarquía, son os peitos da monarquía. Ai, os peitos da monarquía, mamãe, ai, ahora que eu quero, porque a coro é minha. Non vou presentarvos porque tedes uns nomes longos de carallo. Como xurdiu este proxecto? Canto tempo fai? Pois foi no día de San Froilán do ano 2015. Foi a nosa estrea. Éramos un coro para un gran líder. Era un coro, un líder, un concerto. Pero algo fallou. Fixemos xa 12 ou 13 ou 14 concertos. Pero polo demais seguimos esperando o advenimiento do noso líder. Froilán, sei que estás vigilado polo Felipe Sextismo, pero envíoche sinais secretas para que sepas as claves da rebelión. En breves tomaremos o poder e por fin nos declararemos unha monarquía independiente neste país de merda. Bueno, que lle decides a xente para convencelos de que Froilán ten que ser o monarca? Bom, nós pensamos que Froilán é a única escolla real, e cando decimos real con mayúscula na R. O sea, a única escolla que temos é Froilán terceiro, o terceiro do seu nome. Bueno, temos aquí o povo que nos respalda, que me está distorsionando un pouquiño, pero bueno, basicamente eso. A Froilán tócalle, é o noso dereito, temos dereito a ser satrapizados por un rei de propio, e ese vai ser Don Froilán III. Si hai algunha oportunidade, o sea, o seu é ter unha monarquía propia para despois, bueno, seguir ca independencia hasta o final. Tamén hai que dicir o que falábamos ao primeiro, temos aí na retaguardia a Federica, a irmá pequena, que é moi válida tamén en caso de que Froilán coxe, porque xa se sabe, bueno. Hai plan B, entón. Hai plan B e hai asegurada, pois, unha monarquía gallega fuerte, que ven aí. Froilán, sé fuerte! Froilán, sé fuerte! Bueno. Pedro Sánchez! Pa que necesites. Gustaría aproveitar a oportunidade para decirlle a Froilán que este ano pedímoslle que, por favor, Majestade, pronúnciese. Teno todo feito, está todo posto, nos poñemos o pueblo. Usted poña a coroa, poñemos o trono, non pode dicir que non. Por favor, faremos o noso congreso o domingo que ven, domingo de Mozas na capital, en Lugo. É que non acabara de falar. Froilán, por favor, Majestade, facemos un chamamento desde a Galiza. Pronúnciese. Non existe, o Ducado de Lugo non existe. É o reino da Galiza. Investigue. Pregunte polas fronteiras do ano 456. A ver que lle parece para ir empezando. Nós querémolo así, cos seus defectos e con todo.
o pack completo. A ver, os marcos están todos movidos, hai que empezar por aí. Non, nos propoñemos establecer as fronteiras da concordia, remexer os marcos e nun primeiro momento as fronteiras da concordia. As 7 comandancias históricas máis as 2 de Eunavia e o Berzo e a comandancia de Braga, 10 comandancias, para empezar. Reina Sofía! Reina Sofía! Reina Sofía! Reina Sofía! 9 de outubro, o segundo congreso do Partido Froilanista. Me cago en Dios. Cabrón. O segundo congreso do Partido Froilanista. Igual non é o definitivo, igual a terceira vai a vencida. Pero estades convidados na taberna A Fouce, na rúa Ramón Montenegro, en Pino San Froilán, día 9 de outubro, segundo congreso do Partido Froilanista e primeiro congreso do Partido Federiquista, porque hai que ter unha opción B, porque este chaval, home, a ver, gimnasia, ben, inglés, ben, o resto suspendía todas, pero para ser rei, que máis queres? Non precisa de coñecemento do medio. O 15 de outubro hai que anunciar o Grelo Folk en Monfero. Festivalazo, Grelo Folk, Dios mío. Fala ti, ok. No, fala. Un festivalazo que donde, bueno, quedan poucos como este no país. Onde, para que non o coñeza? En Monfero, non do Mosteiro de Monfero. No Mosteiro de Monfero, o 15 de outubro, gran festival. E logo remataremos a xira no mes de outubro, que é de Froilán de Todos os Santos, porque empeza no día de San Froilán e remata no día de Todos os Santos, 11 de novembro. Remataremos na comandancia do Berzo en Balboa, na Palloza de Balboa, xunto cos Ultracans, o día 28 de outubro, na Palloza de Chis, pois levaremos a xente das fronteiras actuais do Reino Gallejo, dentro das fronteiras da Concordia. Efectivamente, na Galicia Redenta, a nosa palabra da noso líder. 28 de outubro, Balboa. Bueno, pois xa sabedes que non tedes excusa. Agora, a ir velos e despois a ver se vos cantan aí.
Marichala, Cora Froilán, Marichala, Cora Froilán, Marichala. Ora dende lonxe, lembro ben a súa esencia, a cordura dunha terra. Despertoume a conciencia. Como lembro cheiro a polvo, 3 veces el parapota, ese caldo tan espeso que de ahogar leva unha gota de tortitas por un tubo, mentras inventamos contos entre nota e melodía dunha guitarra veciña. Entre camiños de historia sobreviven catedrais, cantan gaitas de memoria as palabras nunca máis. E as ondas das mareas sorprenden as peixeiras, cantan os ríos das redes, o son dunha muiñeira. Pois estamos aquí con dúas rapazas, Lore e Yanira, que son membros da Asociación do Festival das Brétemas, para que nos conten como naceu isto e como conseguides leválo a cabo. Bueno, pois iso naceu fai esta vez 5 anos, a 5ª edición. Nada, pois xuntándonos fai un par de anos un grupo de xente que non era nin coñecida, a verdad. Foi un pouco a unión do pobo os que nos movía a facer un festival, porque non había realmente. Entonces, pois, coñecendo a uns e a outros e dicindo, pois, facemos este festival, queremos comezar a organizar algo, e así foi como empezamos a xuntar ideas e creando, pois, o que agora é o 5ª edición do Festival das Brétemas. Entonces, se non vos coñecíades, aparte de facer festival, fixechedes familia tamén. Bueno, sí, fixemos moitas, a verdad que fixemos colegas de verdad, iso é verdad, a ver, temos cada un ten as súas ideas, as súas certidumbres e todo iso, pero a verdade que o que te leva realmente é o grupo, o cariño das persoas, nada máis. E despois, eu levo vindo 3 anos e cada ano había unha temática diferente. Isto foi sempre así? Como facedes para decidir a temática? Que queredes dicir cos temas que escolledes? Pois realmente desde a 3ª edición empezamos a traballar con temáticas, pois un pouco como o que decía Yanni, nacemos coa idea de crear un festival que hai 5 anos non había na vila, pero claro, logo a maiores do festival pois nos quedaba moitas ganas pois de traballar durante todo o ano pois ao redor de iso, de temáticas que nos sempre dicimos que están máis invisibilizadas, non? Podemos decir entón que igual aquí non tedes moita oferta cultural? Naceu así realmente, no seu momento así o sentíamos e tal, que non había demasiada chicha, e nada, entón dixemos, bueno, como un día ou 2 días de festival non nos chega para traballar todo o que nos queremos, pois vamos a traballar baixo unha temática anual, non? Entón na 3ª edición, que foi cando empezamos coas temáticas, foi o ano feminista, porque o 80% da organización está composta por mulleres e mulleres feministas, entón escollemos esa temática. A 4ª edición, que foi o ano pasado, linguas minorizadas, e este ano, entón, corpos e sexualidades. A xente reacciona guai, porque, por exemplo, é a veces difícil, non? Igual, acostumados sempre os mesmos grupos, coller un tema e decir, por exemplo, feministas, hai grupos de mulleres solo, pero son os menos, hai menos presenza en todo o ámbito cultural, entón a veces non vos complicades a vida escollendo temáticas. Sí, a verdade que é certo, claro, é como os grupos que veñen, intentamos que se adecúen un pouco á temática, pero realmente existen, sabes? A veces se utiliza esa excusa, non? De que non traemos mulleres e tal en determinados
festivais, eventos, o que sexa, no? Cando mires que non hai presencia de mulleres arriba do escenario, non, é que non hai, ou palestras ou tal, é que a verdade é que se elas se propuxeran e tal, existen, o que pasa que iso, hai que rebuscar porque non precisamente nos patrocinan, no? Pero sí que están, esta é unha mostra, no? Que sempre facemos actividades con... Existe, o que pasa é que hai que buscala e traballar nela e o que facemos é eso, profundizar pois no tema. A parte, non, do Festival da Música, pois basarnos sobre todo na importancia do que é a temática en sí. Que falando da temática, este ano, esta tarde, presentache de so documental Yes We Fuck, en que consiste? Porque presentache delo aquí... Sí, nos tivemos que organizar aí para que todo o mundo pudera estar disfrutando unhas. A min foi unha privilexiada que me tocou poder asistir ás palestras. Yes We Fuck, eu non o vira, a verdade, unha pasada, non? Porque iso che dá a mostra, non, do que é a sexualidade non normativa, os corpos que non se ven, non? As persoas con diversidade funcional, corpos non heteronormativos e tal, mirar a súa sexualidade, a súa vivencia e tal. Foi flipante, a verdade, non? Iso non só persoas con diversidade funcional, senón tamén persoas transexuais, intersexuais, se falaba tamén do tema da eyaculación femenina, que como que non existe e tal. Moi ben, a verdade. Hai que dicir que Ángela, que é unha das que formou parte do documental, que foi ela quen veu a expoñelo, tivo certas dificultades no salón de plenos, porque non está adaptado. Hai adaptado relativamente, non? A rampa está dentro do concello, logo hai ascensor, pero na zona onde se senta... Unha rapaza que chegou en silla de rodas. Ela é a que viña a presentar. Entón, Sabela, que é a compañera que presentou outro documental, si puido sentarse donde na alcaldía, onde se senta o resto da corporación, pero Ángela tivo que ficar máis adiante porque había un escalón, non mola nada, aí verdade? Tamén vemos a realidade, non? De que ao final, pois, os que non temos problemas, pois todo vai ben, pero o resto... Claro, ese non se fai... Cando chega algo realmente, pois como aí isto, non? Que queres facer algo importante, interesante, como é a diversidade funcional e que non haxa os medios adaptados para eles. Patada na cara. Patada na cara, E despois a charla Corpos Revelados, creo que era. Esta rapaza, por exemplo, falaba moi ben, a verdad. Que nos contades dela? Pois nada, Sabela tamén me tocou a min, nada, é publicista e está especializada en historia da arte, super interesante, non? A análise que fai das obras de arte, do papel que os corpos das mulleres ocupan na arte, non? E o que ocupan os homes, non? Sempre eles máis activos, máis fortes e tal, e as mulleres sempre se miran nunha posición moito máis sumisa, máis débil, e logo relacionaba pois coa publicidade de hoxendía, non? Entón que realmente a evolución hai unha perspectiva histórica desde a Revolución Francesa, o liberalismo e tal, estivo moi ben. Por certo, hai que dicir que petamos a sala do... Nese tipo de cousas máis no pleno que o mellor no auditorio, dixeronme. Sí, non sei por que será. Sí, a verdade é que mirar así corpos desnudos ali de fondo, tal, tiña seu aquel, dicía... Sí. Bueno, que agardades da edición deste ano? Non sei, disfrutar, que a xente o pase ben e que se escoite e que a xente sepa que traballamos moito durante o ano para facer este festival. Solo un día, aí estamos, nada máis. Bueno, pois moitas gracias por recibirnos e xa vos deixo que para que estén aquí teñen que deixar de currar. Sí que está. Con as paxaras, cricas e cucas, contra os roucos, fascistas, machos e diaños, mulleres de hortas e veigas, lobas de terras meigas. Feiticos das venciñeiras, podres galardonadas, as vosas cabezas serán curadas, lúmeras sublevadas. Mal de ollo, lilás feititos, cheiro de fluxos rebeldes e ceibados, ouviadas lerchas, pregón armado, fuciño do patriarcado, desterro do medo. Linguas pecadoras das más mulleres, sen patrón, dono nen amo, Averno de Satán e Belcebú, lúmeras faíscas aínda ardentes. Mutilados polos indecentes, peidos dos infernais cus, muxido de mulleres embravecidas, útero bravo da muller abortista.
clero vaticano. Con este pole levantaremos as chamas deste lume que la semella do inferno. E voltarán as bruxas a cabalo das súas vasoiras, índose bañar na praia de Areas Finas. Ouvir os ruxidos que dan os que non poden acabar coa luita das mulleres, ficando así aniquilados. E cuando este bregasen vaise polas nosas bolsas, ficaremos libres dos males patriarcais. Frontes organizadoras das mulleres liberadas. A vos facémonos a chamada. Sendo verdade que temos o poder, racharemos con esta carallada e disfrutaremos juntas desta queimada. Meigas, feitizos e bruxas que persegue a Inquisición, sen máscaras o cariñas, de credos e frades son. Chamanlles bruxas bellas por ter cara de cartón, pero soamente hai meigas onde hai Inquisición. Para quen entrou no baile, para quen entrou agora, para quen entrou no baile, tocarei a noite toda. Ai a la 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 la, ai a la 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 la, ai a la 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 la, ai a la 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 la. ¿Por qué non bailades todas? ¿Por qué non bailades todas? Unas porque tienen barbo y otras porque son señoras. Ay, a la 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 la. Ay, a la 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 la. Ay, a la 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 la. Ay, a la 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 la. Ahora sei cociñas. Inda chei de botar unha, inda chei de botar outra, inda chei de botar unha que chei de queimar a roupa. Ay, a la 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 la. Ay, a la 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 la. Ay, a la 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 la. Ay, a la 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 la. Veña unha ribeirana aí diante. Para el cielo. De liñares para el cielo. Hasta las mismas paredes tiran pena y dan consuelo. Ay, a la la, ay, a la la, Llevo aquí, nunca canté. Eu aquí nunca bailei, por ser a primeira vez que non sei como salirei. Ai, a la la, ai, a la la, Dai a última. Vou vos dar a despedida Como dan los labradores
estamos aquí coas ponquereteiras para que nos conten como comenzou este proxectillo. Bueno, este proxecto comezou... Vale, este proxecto comezou cun obradoiro que comecei a impartir nun centro social aquí en Pontarés, no Centro Social Autoxestionado Fresco, no cal comezou moita xente, dende cero comezaron a coller a pandeireta, a fai 4 aniños, e desde ese o grupo foi evolucionando e vendo a necesidade social de moitas características, por exemplo, o feminismo sobre todo, pois comezamos a facer as nosas cantigas versionadas, dándolle o noso toque persoal, bueno, pois así surdiu o grupo. Porque o rollo consiste, colledes canciones tradicionais e mudades a letra, menos a unha, creo, non? No, temos, a ver, porque nos empezamos, como me dixo Paula, facendo un obradoiro e ela nos ensinou moitísimas cancións tradicionais. Temos varias que seguimos mantendo, pero outras lle puñamos letra reivindicativa. A primeira que fixemos foi o canto feminista, e despois empezaron a xurdir máis. De feito, nun ambiente de amistade, colegueo, pois todas esas letras xurdían rapidamente. E temos varias, e agora temos unha nova que a verdade é que é un recopilatorio de cantigas que facían pois as nosas aboas, decimos nós, que son bastante pícaras, como dice miña aboa, porque lle echaban pícaras, e esa sí que a recuperamos e a tocamos agora, pero temos varias. E as novas, bueno, novas e reivindicativas, tamén temos varias. E así. Bueno, tamén hoxe vin que incorporachedes novas cousas ao espectáculo. Todo isto xurde cunha... vai evolucionando. Ao principio, pois, todas as cantigas eran tradicionais. Pois un día sempre soe ser a posteriori dos ensaios, cando xurden as cancións, xa tomando algo, ali falando, ai, vamos facer unha cantiga sobre o sexo, como, por exemplo, a que hoxe estreamos, non? Vamos facer unha cantiga sobre o día que saltaron no pleno en Pontarés pola xanela. Aí fixemos, o alcalde de Pontarés unha cantiga por ese día. Entón, o repertorio pouco a pouco íbamos cantando a base da cantiga e do ritmo, coa pandereta e todo igual, pero coa nosa letra. Entón, pouco a pouco o repertorio foi enchéndose de cantigas coas nosas letras. A día de hoxe, pois, só cantamos 2 que foran con letra tradicionais. Pero a cantiga, a base e o ritmo, pois, é sempre de a Muñeña de Mondariz, a Xota de Meder, todas son tradicionais. Respetando antigo, incorporando, reivindicativas. Algúnha vez facemos versións, reversión, ainda cambiando a letra, pois, o mellor facemos toques que pensamos, bueno, pois aquí quedalle ben facer estes toques, como yo era tradicional non a ten, pero ao mellor dentro de 50 anos seremos nosas tradicionais e as que estén ensinándose nos obradoiros. Despois, algo que me chamou a atención tamén é que normalmente nos grupos de pandereteiras cántase, tocas a pandeireta, pero que vos metedes de todo, todo tipo de instrumentos. Se deixades algún sin tocar o... Esto é a nosa profe Paula, que a que sabe tocar percusión perfectamente, e entón, pois, ela compra moitísimos instrumentos, compraron o peitoque que leva aí no pescozo, sabe tocar de todo, e a verdad que as panderetas nos enamoran, pero meter estes instrumentos tamén nos apaixona, porque é seguir aprendendo. E por iso incluímos máis instrumentos, pero bueno, as nosas bases é con pandereta, eso non pode quedar atrás. Que na tradición o sacho é un instrumento tradicional, a caixa de pimentón que hoxe non se tocou e tamén a temos é tradicional. Tradicional, sí, pero digo que normalmente as pandereteiras... Bueno, pero eu comecei a tocar nun grupo de pandereteiras, o de Meder, tocábamos a sartén, tocábamos o sacho, a caixa de pimentón, que eran os instrumentos... No meu caso ainda nunca me coincidiu, pero seguramente se pode usar calquer cousa da vida cotidiana que do que se basa. As nosas avós e aboas empezaban a cantarse pois recollendo patacas, unhas lle cantaban o pobo de al lado, outras lle contestaban, ou mandábanse retrancas sempre. Cantigas que lle cantaban a igrexa e a moitos movimentos sociais, pois sempre existiron. Nós simplemente lle damos un toque máis actual, pois cantándolle as cousas do día a día. E nada, o bodran é tradicional de Irlanda tamén, aquí tamén temos o pandeiro, a pandeira tamén é tradicional, e o peitoque sí que é un invento de Sito Carracedo, e os pitiños tamén, que os temos. Próximos concertos así a curto prazo para que non viu hoxe aquí? Pois o día 21 de outubro imos a tocar na Farándula en Vigo, polo caso dun compañeiro que
queren meterlle prisión e entón, pois, rebelión de inframundo, escándalos, etc. E as punquereteiras queremos apoialo facendo un concerto para él e todo o que se recaude, pois, irá para pagar o abogado e todo o que ten que... Bueno, todas estas putadas que nos fai a vida, non? Por luitar. E entón, pois iso, 21 de outubro vos esperamos en Vigo, na farándula. E xa para rematar, que foi para vos coñecer a Galloso? Bueno, o máis, quizás o que máis nos chamou a atención, que foi o noso orgullo, foi que eles nos chamaron a nós porque nos atoparon en vídeos en YouTube buscando pandereteiras. Entón, non foi como normalmente a xente di, "Buah, que cola hai para ir tocar a Luar, a ver se te collan". Nos, dun día para outro, chamou o ayuntamiento porque lle chamar a Luar para ver se coñecían o grupo de pandereteiras e darlle o contacto. Pola sorpresa do ayuntamiento, o concello que non tiña nin idea de asistencia do grupo, porque como somos un pouco extra de estar dadas de altas ou así nos grupos das pandereteiras que terán o concello pois, para facer as actuacións e chamar, nós pois, solemos ir ao Mellor Festis, onde nos chamen en xornadas feministas, en actuacións en dos povos, a toda a xente que nos queira chamar e que nos va coñecendo polas redes sociais, en Facebook. Se vos apetece ver algún vídeo noso, as punquereteiras no Facebook, pois dadelle aí a me gusta e seguídenos. Bueno, pois eso, 21 cita en Vigo. E se non, Facebook, gústame a ver vídeos e a chamar. E agora comezo eu, ai, viva o meu atrevemento, onde non son coñecida, ai, tomarei coñecemento, ai, a la la, ai, a la la. Voy a dar la despedida. Ay, la despedida voy dando. Ay, qué despedida tan buena. Ay, que me despido cantando. Las guapiñas que vaya última. Ay, a la la. Ay, a la la. Ay, a la la. Ay, a la la. Somos mujeres valentes, imos ensinar os dentes. Somos mujeres moi fortes, non temos medo da morte. Mulleres listas para loitar, mulleres ata reventar. E estamos preparadas, non aguantamos máis. Somos punquereteiras e ninguén nos vai parar. Somos punquereteiras e ninguén nos vai parar. Somos mulleres da rúa, somos mulleres activas. Tocaremos do pandeiro, ni sumisas ni pasivas. Mulleres listas para loitar, mulleres ata reventar. E estamos preparadas, non aguantamos máis. Somos punquereteiras e ninguén nos vai parar. Somos punquereteiras e ninguén nos vai parar.
Bretemas, como se preguntar a unha da Guarda, como lle vai o Festival das Bretemas. Hola, Maruxa. Que tal a experiencia deste quinto ano de Festival das Bretemas? Hola. No, ti non es Maruxa, maleducado. A todos, y muy bien. Muy ben, Que tal os todos os anos. Por ahora só escoitei aún, e moi ben, te me estou pasando. Vexo que non chegalles ás punquereteiras, afirmo que foi unha actuación estelar. Pero son fan número 1 das punquereteiras, señor reconocelo. As teño visto moitas veces, porque viñeron a Guarda, o Centro Social o Fuscallo. Estes son os dous únicos festivaleiros que viñeron onte ao festival. A ver, Modesto, que tal onte aquí? Hombre, yo no me acuerdo de nada, tío. Pero onte había festa ou non había festa? Sí, había. Eu non me acuerdo de nada, pero sí que había, tío. Solo estaba Destí, o Punkelele, que estuvo tocando onte nos cantos de taberna inexistentes. Non hubo cantos de taberna, pero fixéronos igual. Yo toco en mi cabeza. E el tercero en Discordia, que é o Xiral, que é o representante de todos os festivales cantos hai. Aí lo tenemos, en las sombras. Non que... Pois isto é o que había onte. Hoxe xa hai máis cousas, xa podedes buscar por aí, pero... E ti viñestes onte ou viñestes hoxe? Eu viñen onte hoxe, eu son daqui e veño todos os días que podo. Nantronte xa estabas aquí, non? Onte estaba mal e hoxe estou peor, así que imagino. Bueno, pois isto é o pouquiño que queda aquí as últimas horas, ahora a ver despois do último concerto que podemos atopar. Eu vin a Muncap tamén e foi un concerto maravilloso. Quedas un concerto. Quen toca ahora? Ahora toca o... Non sabemos. Cho toco eu. Cho toco eu. Eu vino moitas veces a Cho toco eu. A última vez na 13-14 en Salceda. Sí, pues pode ser tamén. Pois o festival, moi ben. Mellor do que pensaba, poquinha xente, moi familiar. Conecín a Tremenda Jauría, un grupo novo que coñezo. É o mellor, buscalo, porque é o mellor grupo que coñezo hasta ahora. Parabéns ás Bretemas, parabéns esta noite, parabéns a Frei que vai ter unha filla. Felicidades. Parabéns a todo o mundo. E parabéns a quen está grabando, que mola mogollón. Bretemas, o mellor festival. Bueno, pois seguimos aquí nas Bretemas, estamos con Tremenda Jauría, un grupo que ven de Madrid. Quitou un disco que se chama Mordiendo este año, pero canto tempo levades co proxecto? Pues sacamos el disco en abril de este año y con el proyecto pues activos como un año o así y en nuestras cabezas como bastante más tiempo. Plan como 3 años así que le estábamos dando vueltas, no sabíamos muy bien qué queríamos hacer y ya pues nos echamos a la piscina, pero será cosa de 1 año y medio o así, tampoco más. E como xurdiu a idea deste proxecto? Pues nos gustaba a todas bastante este tipo de ritmos, el reggaetón y la cumbia. No nos gustaban mucho sus letras, había gente del grupo que ya hacía música por otro lado, otras compartíamos casa y entonces en ese contexto surge de repente montar un grupo que haga reggaetón y cumbia anticapitalista y antisexista y de escuchar reggaetón todo el día o casi todo el día, pues de repente hacer un grupo que tuviera más que ver con nosotras. Bueno, despois o tema da Publi, igual aquí en Galicia ainda non vos coñece moita xente, pero ali en Madrid a política, algúns políticos locais están vos axudando bastante con este tema, non? Quen quere falar? Pues sí, en realidad Esperanza Aguirre y algún artículo más que ha salido en torno a las fiestas populares en las que hemos ido tocando han ido hablando de Tremenda Jauría. Agradecemos mucho su difusión, que eso siempre te da mogollón de vistas en el YouTube. Y en realidad pues nada, pues un orgullo generar otro tipo de hegemonía cultural que tenga más que ver con nosotras y que esté en contra de políticas de derechas y de partidos neoliberales con los que estamos enfrentadas. Tamén volvedes a dar máis concertos agora este mes na Galiza, aparte da Liberdade tedes algo máis? Ou... Pues sí, el 15 estamos en Liberdade. Y luego esperemos que haya así más peña molona que decida invitarnos a sus festivales o que nos proponga historias para tocar por aquí por Galiza, que es un poco lo que
que nos encanta escaparnos siempre que podemos, la verdad. Bueno, pois aproveitade este festival para meter ficha, porque aquí na Galiza debe de haber no verán de maio a outubro festivales todos os findes, o sea que hai que aproveitar a oportunidade. Que esperades do público? É a primeira vez que actuades aquí en Galiza? Bueno, no es la primera vez. ¿Sí? No es la primera vez, ya habíamos venido otra vez, hará casi un año por diciembre, y esperamos que a ver si calentamos un poco el otoño que se nos viene encima, ¿no? Entonces no esperamos nada, pero traemos un poco de cumbia y de reggaetón y deseamos que la gente perree con nosotras y que conspire también un poco por un mundo mejor, que también es parte de lo que queremos con este grupo. Bueno, pois agardemos que sí, aparte que o frío que vai non teñen excusa para non bailar e perrear un pouquiño. Xa para rematar, o das máscaras, a que se debe? Es una cuestión estética más que, ¿no? Y para despersonalizar un poco... No porque en Madrid hay un hongo encima nuclear que no te lo quieras tú tragar, que vamos. Bueno, aquí en algunhas zonas tamén, a Coence e tal, tamén a temos jorda. Nada. Bueno, pois nada, moitas gracias por atendernos e quedades con temiñas deles, por si non os coñecedes. Pues seguimos con un temazo que habla de feminismo en la música. Gracias a las punquereteiras, gracias a Mooncamp, a las compas que hacen sonido y que son mujeres. Porque queremos que la música sea un espacio nuestro también las primeras filas de los conciertos, las asambleas, nuestros barrios, nuestras calles. ¡Viva la lucha feminista! ¡Tú no eres mi papi, para todas nosotras! Al frente tomando escenario, no vamos a parar y en las pistas nos vas a encontrar. Yo decido que canto y que bailo, ni mami, ni chati, ni linda, ni guapa, no me llamo nena. Tus letras de mierda no nos representan, a ver si te enteras. Tú no eres mi papi, tú no eres mi papi, tú no eres mi papi. Mujeres rebeldes, no pasa al frente, tú no eres mi papi, tú no eres mi papi. Papi, tomando escenario no vamos a parar. Como diría la Juventud desde Cuba. Y a veces principio activo y otras pasivo. Juguemos el yin and yang con tu lado femenino. La sientes, así como te digo. Tú eres también papi, aunque mami te has creído. Tú no eres mi papi, ni mi chulo, ni mi mulo. Tú no eres la mío, yo soy la que lo lío. Mira, bueno, es avión en tu caserío. Tú no eres mi dueño, ni mi jefe, ni mi gerente. Mi meta libre, atiende por todos los continentes. Yo siempre camino para adelante, y rodeada de mi gente. Sí. Tú no eres mi papi. Tú pasa al frente, tú no eres mi papi, tú no eres mi papi, tú no eres mi papi. Tomando la pista no vamos a parar. Desde el corazón de la bestia. Tremenda.
Que grupo che gustou máis ata agora? Pois o rollo é que ainda quedan grupos por vir, polo menos un. E que expectativa tes entón dos grupos e en xeral? Pasarmo ben, pero as que tocaron agora, Tremenda Jauría, un grupazo para volver a ver. Sorprenderonche entón? Non é a primeira vez que os ves así en directo? Os vi así, xa tiña escoitado, pero que os vi así, pareceronme brutais. Entón, como revelación, en principio, porque Chotocoeu veñen agora, é un grupo aí que está en Galiza dando todo, Chotocoeu, pero estes Tremenda Jauría que non son do panorama nacional, gustaronche entón? Sí. A verdad que non coñecía o festival, sin embargo son daqui do lado de Mos, e vin a este festival por Tremenda Jauría. É guai, non? Impresionante, encantaronme. Encantou. Sí. Volverás para o ano? Sí, seguramente, sí. Seguro que han de ter un cartel parecido a este. A min non me defraudou. Hola, Vale, Juan. ben. Espera, porque agora vamos ir aquí, que hai unha rapaza que está de cumpleanos. Vamos con ela. Ven aquí. Lucía, me cago en Dios. Ven pa aquí. Ven pa aquí, Lucía. Que é un festival feito dende abaixo, para xente de abaixo, e é suficiente para vir aquí. Peludo, que opinas deste festival? Brutal. Brutal. Vas a volver para o ano? Como sempre, claro. Viñelles o anterior? Sí, Tamén. tamén. E que opinas da rapaza? E que opinas deste tío? Que opinas deste Sobre festival? que? O festival está moi ben, sobre todo para xente nova, o que sea música en Pontearea sempre ben. Aquí estamos aburridos todo o puto ano, caralho. Aburridos de que, home? Aburridos de que? En Pontearea non hai nada máis que 4 locales con reggaetón, pero isto é a hostia aquí. É a hostia, non? Festival A ti das gusta este Bretemas reggaetón? Que pregunta é esa? Ni me gusta ni me disgusta, eu son músico. Músico de que? Que tocas? A guitarra, a última orquesta que tive foi tango. De puta madre estar aquí, ter música, ambiente, xente. Está moi ben, a verdad que está moi ben. Bueno, pois aquí deixamos en riguroso directo o Festival das Bretemas. E xa está, e non temos nada máis que decir. Bueno, pois aquí estamos con Chotocoeu, xa está desfartos de verlos, non precisa presentación. Así para comezar, este verán estuvechedes en un mogollón de festivais. Cartaz que había así a comezos de verán, uns cantos caían. Sí, uns cantos caían, pero en Galiza non tantos. En Galiza creo que foron os Sonrías, o Mío Verde e tal. Foi comezos de verán igual, de Claro, comezos de verán. Forza, sí. Sí, en Galiza non foron tantos este ano. Este ano, por primeira vez, fomos un pouco máis pola península. Fomos a Teruel, o Valencia e Boga por segunda vez. Fomos tamén un encontro de circo en Guadalajara. E un pouco máis así por fora. Logo fomos tamén agora a finais de agosto. Fomos a Francia, a Bretaña francesa, unha xiriña así cortiña. Este ano fixemos unha xiriña máis cortiña. Decidimos tocar máis por aquí. Tocar menos e tocar máis por aquí. Sí, a verdade é que... Sí, hombre, algo sí que tocamos, pero non tanto. Porque, a ver, fora do Estado salichedes mogollón, e despois aquí na Galiza tamén, pero igual polo resto do Estado español caen menos, non? Que tal respostou a xente? Ben, a resposta foi boa. Este ano empezamos un pouco a abrir un pouco aí tamén para poder tocar así fora de Galicia. E ben, en Andalucía moi guai, en Asturias, bueno, pues tamén, hai moitos colegas tamén por ali por Asturias. Tamén, sí. Sí, é un pouquiño así, abrindo un pouco, buscando sitios tamén máis cerca, non ter que ir tampouco tan loxe, como era algo tan... Así que tiñamos ganas de tocar tamén por aquí, pois ben. Porque entón outra xira así de furgoneteo, como vos pegachedes fai un ano ou dous, non cae así preto? Caen, por exemplo, agora para novembro, pois que igual será unha xira de 20 días ou así, aproximados, tamén furgoneta e todos para dentro, iremos por Francia, Suiza... Sí, e a ver, se está ainda rematando así as últimas datas e esa está cerrando. E continuar cos ensaios na rúa, entón, durante o furgoneteo. Sí. Bueno, todo o que poidamos aproveitamos aí, o que pasa que agora tocanos un pouco máis de inverno e vai a ser un pouco máis frío. Claro, máis difícil.
Entón, igual agora que ven o inverno, o disco este saír a voar leva casi un ano, non? Máis ou menos. Estades preparando algo novo ou algo tedes pensado? Sí, este ano unha das cousas polas que decidimos tocar menos, bueno, por varias, non? Unha foi que marchou Carliños, o percusionista, entón decidimos que queríamos facer temas novos, dedicamos este verao a estar entre semana aquí en Galicia en vez de marchar fora, entón estamos traballando nos temas novos aí na composición, estamos moi motivados en ese sentido. Non sabemos cando vais aí, cando ímos a gravar, nin nada, pero estamos... Por exemplo, hoxe veremos igual algo, aparte do que estamos acostumados, así algún... Non, vamos quedar coas ganas. Va a ser o mesmo de sempre. Bueno, pero o mesmo de sempre tamén está. Coñecíades este festival ou agardades algo, vos comentaron algo? Eu escoitei falar así dele, soábame, o sea, que a quinta edición, pero nunca vira este festi, pero me parece moi interesante, xa podía máis festis tener, o sea, dixeronme que cada ano fan unha temática, non distinta. O ano pasado foi das linguas, todo galego, claro. catalá, euskera, Pois iso está moi ben. O anterior feminista, todos grupos de mulleres. Claro. Este ano máis performance, supoño igual como tamén levades algo de clown polo medio. Sí. Pois pareceme unha iniciativa boísima, a verdade que xa podían outros festivais tamén coller esa temática, que non se veña festival e festa e xa está, non? Tener unha temática para concienciar a xente, non? De as cousas que sexan, pois defender a calquer causa que merece a pena, claro. Bueno. Pois nada, se non tedes nada así novo que contarnos, tampouco vos roubo moito tempo para que tomades un... Queres que che diga? Hoxe vai ser o meu primeiro concerto. Bueno, entón, hoxe non vamos ser moi exixentes, entón. Non, hoxe estou un pouco así, non sei que vai pasar, pero... Espero que va a ser a primeira vez que toque, no sé. Está exercitando. Sí, exercitando todo el día. Bueno, muy buenas noches a todo el mundo. Somos Chotocoeu. Un placer estar aquí esta noche en Ponteareas. Muchísimas gracias por invitarnos aquí esta noite. E nada, a disfrutar, a pasalo ben, eu que sei, a dalo todo. E como dicimos sempre, marchase un grupo de Sotomayor, xa se pon de luto a verbena, dunha gran familia nos deixou. Choran as pallozas, as montañas, os castelos, quedan sen palabras, a ríos e o mar lamentan. Os festivaleiros cando bailarán o trago interval. Opa, opa! Agostos de Balboa e domingos de parrilla. Opa, opa. Marcha pero quedan en armonía continua, confusa, sincopada, esparcidas no ritmo. Nos meus delirios de madrugada marchan pero quedan na melodía, na rítmica das nosas vidas, no mundo loco das noites, dos psicopanas de cada día. Baixar da seda, que vivir
Pues estoy muy bien, la verdad, y estoy con mi novia que me trajo para escuchar a sus amigas, a las punquereteiras. ¿Y dónde está? Mi novia está ahí detrás. ¿Dónde anda? Sitúanos por ahí. Es que con esa luz no veo un carallo. Es que no, los últimos... María! El último que estuvo, que no sé cómo se llama. Punquereteiras. El último que estuvo ahora, pero que no sé cómo. De Jauría. Sí, ese. Ese mono mogollón. ¿Es un mensaje que quieres mandar a alguien ahí? Al del bajo, que lo quiero conocer. Al bajista. Que lo quiero conocer, ya está. Ya está. Genial, la verdad que son unas tías que tienen unos temas muy buenos y que van con la igualdad. Y se lo curran. Cuando la escuché cantar me pusieron la piel de gallina, flipas, ¿eh? Y está muy bien, deberías de escucharla. Son las chicas que tienen el puesto ese, que venden camisetas y está muy bien. El grupo es muy bueno, sí. Galiza Ceibe. Pois estamos aquí con Antón, estas dúas rapazas que polo visto xa se fixeron froilanistas. Sí. Imos ir ao congreso o domingo que ven. E como fixo para convencervos? Que a canción de puto chino. Conquistounos ca música. Chegou a patata. Chegou a patata. Chino tamén vai vir, a que sí, Chino? Chino, se nos ves, ali estarás. Quería pedir perdón aos ciudadanos asiáticos por los putos insultos ao puto chino, non queríamos faltar. Mas bretemas non se di nunca puto. Se di puto, pues dixémoslo unas cuantas veces aí. Putillo chino. Un saludo a China. Un saludo a China. Bueno, pois agora estamos aquí con Camille, é unha rapazada Francia que está fincada en Saumede, que viñeron a facer un proxecto aquí. En que consiste? Bueno, sí, o proxecto é de rehabilitar un pueblo abandonado para facer como un centro cultural, un centro de eventos, de intercambio, un proxecto público tamén, traballamos co Concello, e iso, pois loitamos, hai moito que facer, xente para traer tamén. Porque a xente daqui non se une ao vosso proxecto? Pois a veces sí, a veces non, depende dos momentos. Nestes momentos estamos moi poucos, pero había momentos con máis xente, depende, galegos, franceses, depende, non sei, é un pouco por casualidade, non sei como se fai que hai xente que chega xusto como cando necesitamos. Pero, por exemplo, este año, como teño a impresión que non imos ter moita xente, pois imos facer solo residencias artísticas. Así menos traballo. Bueno, pero é un traballo igualmente, sí, dar sí. talleres, facedes de bioconstrucción que estades rehabilitando, leva o seu tempo. Sí, pouco a pouco. Que as mãos que temos, sí, a axuda do Concello que si nos pode dar un poquinho de pasta, eso. Sí, moi pouco a pouco, pero está moi guai, sí. Dentro da parte cultural tamén organizades concertos como en San Xoán e demais. Este proxecto teu artístico no que eres Muncap xurdiu aí ou viña de Saumede ou de Francia xa? Non, sorxeu en Galicia, pero realmente nada que ver co proxecto de Saumede. Estaba estaba máis unha necesidade miña personal, pero sí, me sento mellor para facerlo aquí, porque estou lonxe de todo o que conocía antes. Ofrece unha liberdade de estar lonxe. Está Porque guai. alá vivías igual na cidade ou... Sí, na cidade, bueno, cando conoces toda a xente, tes a túa familia, os teus amigos, pois estás un pouco obrigado de facer o que a xente espera de ti e non esperaba a xente que facía música, porque fixen estudios de bioloxía. No, pero tamén todo saber é bo. Neste proxecto teu como Muncap, basicamente electrónica e voz, non? Sí. Para a xente que non o coñece, como llo explicarías? Bueno, pois intento con que teño entonces máquinas, utilizo o meu instrumento que é a voz para construir a música, utilizo tamén samples para engadir un pouco máis de material. Pois a miña idea é bastante libre, teño moito que facer, teño moitísimo que facer porque teño moitas ideas e
Todavía muy poca experiencia, sobre todo con las máquinas técnicamente y tal. Entonces, bueno, sí, pues probo cosas y hago cosas que me molan, sobre todo para cantar, para exprimir cosas que me gustan o que no me gustan también. Eso, pues bastante libre, non teño como un cuadro que teño que respectar. No, vin algún vídeo teu e a verdad que está guai porque é peculiar, non? E, bueno, aparte da electrónica e tal, recordácheme mogollón a Dave FX que lo fai con beatbox e ti fas o mesmo coa túa voz, non? Gravas loop, sí, vas engadindo e ao final é como se fora todo música, non se nota en algúns casos que é a túa propia voz. Ah, pois guai. Sí. Pois eso, sí, intento crear, pues sobre todo para lo directo, porque cuando estoy creando a música a casa con ordenador y tal, pues tengo moitas posibilidades, pero non se pode facer en directo para que sexa lúdico para a xente. É máis improvisación, igual, do bueno, que se vaya surdindo en cada momento. A música mesma intento non improvisar, porque hai veces cando é demasiado improvisado está moi mal, pero o que canto de solista, máis, eu estou libre para cantar así, pero para facer a música, pois teño que plantexar, poñer unha base, intento facelo fijo, sí. Para, sí, para poder contar, eso. No, agora vamos deixar a xente para que te coñeza e vexa un par de temas teus, pero que se alguén te quere ver en directo, ten algunha posibilidade? Ou... Bueno, chegades no final, porque non teño nada previsto seguro agora mesmo, pero vai xorxer. Hai que seguirme co Facebook do momento porque non fixen o blog. Bueno, rápido, as redes sociais hoxe en día. Eso, Mooncap escrito correctamente vai salir. En francés, imagino. Mooncap, M-O-U-N-Q-U-P. Vale, non volo confundades coa copa menstrual. Pois sí, hai que, para lembrarse, sí, pero senón non. Bueno, pois nada, estad atentos, se queredes vela, se non, vola perdedes. Ah,
pretty girls. I'm from the woods, it's so much better. And don't think we're just dreamers. I would rather come and check it forever. Doing the body.